Bota leña nese lar, aunque sexa toxo macho, que vai entrare a bailare a pulga co carracho. Evidentemente, a esta peza fáltalle a voz das cantareiras, transmisoras orais dunha poesía popular que o Día das Letras Galegas festexa mañá. O recoñecemento está personificado en Adolfina e Rosa Casás, de Cerceda, Eva Castiñeira, de Muxía, Emanuela Lema, Teresa García, e Prudencia e Asunción Garrido, integrantes das pandereteiras de Mens, en Malpica. Pero o 17 de maio tamén é un día para facer balance dunha lingua que esmorece entre os menores. O último informe do IGE, divulgado en outubro, sinala que o 32,4% dos nenos entre 5 e 14 anos sabe falar pouco ou nada en galego. O sur da provincia ourensá reflicte as mellores porcentaxes de uso do galego xunto co leste de Lugo e parte da Coruña. A cidade ourensá amosa o peor dato provincial, aunque é moi superior á porcentaxe de Vigo, pecha cancelas desta estatística. A pregunta que trasladamos aos nosos contertulios e espectadores é a seguinte: a falta dun programa municipal para o 17 de maio na cidade, como van homenaxear as cantareiras? A resposta, en 15 segundos, arranca en portada. Hoxe venres, 16 de maio, iniciamos o programa 2421 de En Portada. E facémolo para festexar o Día das nosas letras, das letras galegas, e analizar o estado do noso idioma nunha xornada na que o diario La Región salienta outros grandes titulares. O primeiro deles reflicte que foi desarticulada a banda criminal que asaltou 14 vivendas en Avión e Beariz no verán. A Garda Civil detivo a 9 persoas dunha organización altamente cualificada. Outro titular recolle que foi expulsado do colexio un neno de 10 anos por supostos abusos a unha alumna de 5. E a fotografía da portada retrata a celebración do Foro La Región sobre o selo Galicia Calidade, coa nosa convidada de hoxe, Ana Méndez, xerente da marca. Galicia Calidade é das mellores marcas que se teñen creado, di Ana Méndez. Pero volvendo ao tema do día deste venres de En Portada, o Día das Letras Galegas que se celebra mañá e o estado das nosas letras. Para analizalo, contamos co profesor e membro da Real Academia Galega, Afonso Vázquez Monsardín. Benvido, Monsardín. Ben achado. Tamén contamos co presidente da Asociación Cultural Agromadas, Manuel Herminio Iglesias. Benvido, Manuel. Hola. E por último contamos coa voceira do Grupo Municipal no Concello de Ourense, presidenta da xestora do PP local e directora xerente da marca Galicia Calidade, Ana Méndez. Benvida, Ana. Bos días. Feitas as presentacións, vayamos, pois, sen máis demora, ao tema do día. Afonso, que che parece a elección das cantareiras? É a segunda homenaxe colectiva tras o 17M do 1998, me parece. Sí, que fora os poetas da ría... Os trovadores da ría de Vigo. Afástase do intelectual escritor a uso. Que che parecen as cantareiras? Pois, ao principio sorprendeume, pero despois pareceume que era un revulsivo. Se cadra un revulsivo necesario. Eu, a verdade é que estou un pouco canso do tema do Día das Letras Galegas, de coller a un escritor de terceira fila ou de cuarta e empezar a subilo a un altar, dicindo que era un maravilloso escritor, e xente que o mellor tiña pouco tirón. Porque claro, somos unha cultura pequerecha, de 2 millóns e pico de falantes, cunha literatura pequena, a literatura medieval, moi importante, pero son 1400 cantigas que se leen nun fin de semana, se un quere, pose, quen dir. Por iso que dedicarlo a algo colectivo pareceme ben, e a algo que teña que ver cunha cultura que se está perdendo, e é lóxico que se perda, porque a cultura de tradición oral cambiou porque cambiou a sociedade.
Eu moitas veces me ría cando no instituto recibíamos a rapaces de todo o mundo en intercambios, destes de convenios ou de Erasmus ou destas cousas como eran, e entonces eu faláballes e dicía, bueno, a cultura popular era unha, nós temos que a cultura moderna adaptala á nosa lingua, etc., pero hoxe a cultura popular é outra. Entón, dicíalle, recordades ese episodio dos Simpson no que había un peixe de 3 ollos? E todos, sí! E tanto dá que fosen de Francia, como de Italia, como de Alemania, como de aquí. Entonces, recoñecer as raíces da cultura popular está moi ben, porque eso pode ser reinterpretado e reasumido. As tanxugueiras, fenómeno maravilloso, está aí. E que son? Son cantareiras novas coas raíces bellas. Entón, pareceme unha decisión interesante. Manuel Herminio, ti que eres un apaixonado da música, estarás contento. Sí, a música. Bueno, primeiramente, antes que nada, decir que en Seixalbo se celebrará o Día das Letras Galegas o domingo, con todo tipo de un grupo de cantareiras, ademais, e de varios grupos dali de Seixalbo, porque, en certa medida, ali somos unha república independente que vivimos ao marxe do Concello de Ourense. Pero, bueno, dito eso, eu creo que a reflexión do idioma, de todo o que está pasando co idioma, todo este tipo de cuestións, para min ten dous eixos fundamentales que son os que marcan o que se este perdendo parte do idioma. Un eixo é a familia, donde realmente o diálogo quedou roto á hora da comida, o diálogo interxeneracional está roto completamente porque hai outros medios que se meten, como a televisión, a radio, etcétera, etcétera, e non se sabe nada do pasado e ignórase completamente e tamén, na maioría dos casos, porque os pais consideran xa o idioma non como unha seña de identidade, sino como algo que se ten que perder. E a mí pareceme triste eso. E a segunda cuestión é que estamos nunha época de globalización mundial, económica, de comunicacións, pero tamén está existindo unha época de globalización cultural. As grandes culturas, por así decirlo, os grandes idiomas, que teñen moitos máis falantes, están, digamos, que atosigando ou marcando o espacio dos idiomas que son, en este caso, non tan minoritarios, porque o caso, se é o caso do galego-portugués, é amplio, bastante amplio, non? Pero que están deixando nunha esquina. E como todo vía cultural se está homoxenizando ou estandarizando, digamos que as novas xeneracións están máis atentas a eso que lle chega da parte externa que do que teñen dentro da casa. E, por último, créome que tamén que non hai unha conciencia plena de que se perdemos un sinal de identidade como o idioma, xa non seremos o mismo. Ana Méndez, volvendo ao tema do Día das Letras Galegas, que che parece a elección das cantareiras? Bueno, a mí personalmente encántame, pareceme precioso porque ao final estamos a falar de pôr en valor, inda que estas palabras son moi manidas, pois esa tradición popular que ao fin e a cabo é o que nos distingue como pobo, é o que nos diferencia como pobo con respecto a outros da xeografía do Estado, non? Creo que, ademais, é algo fermosísimo porque as cantareiras tamén polo xeito de ser, ao final tamén estamos louvando a muller, non? Porque elas poñían esa música e poñían todos eses tamén o tema traxes, nosos tamén, que son moi importantes. De feito, nós, por exemplo, esta tarde imos facer un pequeno, o Partido Popular, imos facer un pequeniño acto tamén nos xardíns do Padre Feijóo, que dende aquí invito a todo o mundo que se queira acercar para, pois, bueno, pois tamén poñer en valor isto e vai haber unha sorpresiña de música e baile tamén. Vou coller un momento o guante, o apuntamento que facía tamén antes Manuel Herminio. Sorprende o éxito, o fenómeno que falabas antes das taxugueiras, de grupos como Fillas de Casandra, de Ninjures, esas novas voces da tradición galega mesturada con modernidade, nunha mocidade que cada vez fala menos galego. Vamos ver, como vexo o tema. Herminio tiña toda a razón cando falaba dos novos medios de comunicación.
eso está claro. Hai que retirar a lingua do debate político. Mira que radical. Porque nunca tivo unha connotación especial. Morre Franco e o 80 e pico % da poboación falaba galego. Entón, que pasa? Foi mellor para a lingua Franco que a democracia e que a autonomía? Entón, primeiro, hai un tema aí para ver con calma. Decía Einstein eso de que si queres cousas distintas, busca resultados distintos, fai cousas distintas. Entón, o primeiro, temos que ver a situación un pouco ex novo e desde fora, para analizar esta sociedade de hoxe que non ten nada que ver coa de antes. Entón, tratar de porlle freo á globalización é como tratar de poñer arar no mar. É imposible. Entón, como podemos facer para articular nós desde unha lingua pequena, porque o galego-portugués non existe, efectivamente, nós podemos nos entender en Portugal, teñen unha raíz común, etc. Pero eu enténdome na Argentina tamén moi ben. E entón, o mundo galego-portugués existe, pero non é unha determinante, porque a situación sociolingüística de Galicia non ten nada que ver coa outra. Unha cousa é que nos abra unha porta, e outra que podamos xulgar como exactamente o mesmo. E entón, o tema é que hai linguas pequenas, como é o islandés, como é o danés, como é o noruegués, linguas de 2, 3, 5, 9 millóns de habitantes, que son linguas pequenas. Temos que partir, baixo a miña óptica, de que a inercia histórica que había antes dos medios de comunicación de masas era favorable á lingua galega. Por qué? Porque as familias que chegaron de fora, como os Cuevillas, como os Risco, como os Monjardín, como os Tavareses, como os tal, integrábanse. Ao cabo de 2 xeracións, comían empanada, falaban galego, iban ás feiras e agalegábanse. E daquelas, pois, as nosas bisavoas estaban sempre parindo, iban uns cuantos fillos arriba. Na época dos nosos pais, pois, cantos irmãos tiñan? 4 ou 5, ou 6. Nós somos 4 ou 5. E cantos fillos teñen os nosos fillos? 0, 1. Entón, o problema é que o galego étnico, digámoslo así un pouco de broma, desaparece ou está en proceso de desaparición. A lingua transmítese, sí transmítese, pero ao cambiar a cultura de base, pois a nova cultura que chega, pois vai asociada a outra lingua. Pasa coas palabras. A vasoira era para non ser de xestas, ou era de xestas para limpar. En cambio, tú, cando compras unha vasoira no súper, como pon escoba, tú xa lle chamas escoba. Entón, esa modificación é o que temos que lograr para como facemos convivir unha lingua pequena coa grande. O monolingüismo é un atraso en inglés, en galego, en castelán, no que sexa. Entón, temos que partir de que somos uns privilexiados, porque temos unha lingua de identidade e temos a posibilidade de comunicarnos en 3 das outras linguas máis grandes do mundo, que é en castelán, que é en portugués, de forma inercial, e en inglés porque aprendemos na escola. Entón, iso que é despois como segunda lingua estranxeira en francés ou alemán, que hoxe os rapaces teñen a sorte de estudiar en esas linguas. Entón, a nosa é unha situación privilexiada. O único que temos que facer é aclararnos ben como queremos facer ese reparto de linguas, en que funcións, e como decidimos que o galego, igual que integrou aquí os Riscos e os Cuevillas que viñeron de fora, e os Monjardín, por certo, pois que integre tamén os que chegan agora, que son os que teñen fillos. Porque o galego étnico, que hoxe fala galego, manda os seus whatsapps en galego, pois xo aprendeu na escola, e fala en galego, e tal, e aplaude a Stanxugueira e a todos os outros equipos, porque ten ese sentido étnico. Eu non estou moi convencido desa tradición que hai de o autoodio que houbo tal e cual. Non, porque usábase o latín para rezar, usábase o castelán para o papeleo, pero para a vida normal da xente era outra cousa. Por iso eu onte quedei moi contento cando fun o de Galicia Calidade de ver como de xeito natural todos falaron en galego, menos o da región, xa lle tirei o Nes das orellas e dixe, Nes, joder, si falan todos en galego, tú en galego, tal. Bueno, pero entón, como un acto se desenvolve normalmente en galego, sin ninguna connotación especial. Por qué? Porque é a lingua normal. E iso é o que debe de ser.
E entonces, se conseguimos eso, atraeremos a xuventude. Como se fai? Hai que contratar o director de Coca-Cola ou alguén que saiba vender un produto. Eu non. Bueno, vamos a ver. Venga. Eu celebro que teñas ese optimismo, eu non son tan optimista. Porque, primeiramente, a lingua ten un vencello moi importante que a economía. Home. Que a economía. E a economía, neste momento, ven con outro idioma. Básicamente ven con outro idioma. E non é que exista autoodio, existe xa unha configuración mental no que dice este é un idioma que eu teño para andar pola casa e outro é un idioma que teño para as outras cousas. Claro. Of course. Espera. E logo despois temos outro problema. A normativa lingüística neste momento é unha copia expresa do castelán. Mira, non lle vayamos a xente a meter lingua Non, pero eu que escribo... Falar máis da vaca na feira, coño. Escoítame, eu que escribo sempre en galego da forma que eu sei, que eu sou un pouco anárquico, vexo que realmente, con o normativo que teña en castelán, podo escribir en galego sin ningún problema. Queres dicir con isto? Isto me pode levar a pensar, maliciosamente, que dentro de 50 ou 60 anos o idioma noso sea un dialecto dentro do castelán. Poño por exemplo. Entón, eu creo que o principal problema estaría en convencer aos novos pais, aos fillos, as novas xeracións, de que o idioma non é un lastre, sino que é un plus. É un plus que nos permite unha seña de identidade e que tamén nos, utilizada políticamente, ten os seus beneficios. Ten os seus beneficios. Aquí está unha persona que Galicia Calidade, que representa Galicia Calidade, non? Bueno, Galicia Calidade é unha marca que funciona. Entón, por que non funciona o galego calidade, por así decirlo? Pouco facemos máis. Pois ese é o que eu entendo. Eu teño 4 netos e falan todos castelán. E na casa falamos todos galegos e eu vexo os veciños meus, pais, da miña edad, que lle falan aos netos en castelán como se foran mancalos. E eu, desde o principio, rompímoslo desde o principio. E dixamos, se acabou. E os rapaces con nós xa se entretienen de outra maneira. Eu fui educado en castelán, como todos os rapaces daquel momento. Naquela escola primaria, fui educado en castelán. E na casa falábame castelán. E moitos rapaces dicían, que ven a hablar castellano, non sei qual, hasta me deron un premio e todo. E depois, claro, topéme con unha realidade máis adiante, aquilo fíxeme cambiar, non? Eu creo que un dos principales problemas que hai que afrontar é ir a ese cerne da familia, de convencelos de que é un plus. A ver, eu, en primeiro lugar, estou moi de acordo con Monxardín de que si é certo que temos que, por suposto, desligar a lingua de calquera debate político. Ningún partido político se debe apropiar da lingua galega como estandarte baluarte da súa política, porque non. A lingua galega é de todos, é propiedade de todos nós, sexamos do partido político que sexamos. En segundo lugar, sí que é certo que seguramente o tema educacional é moi importante, porque eu sí, coas miñas avoas falaba en galego, pero logo despois eu cos meus pais sempre falei en castelán e, sen embargo, evidentemente estudiei galego na escola, logo despois fun a Madrid e pois casi xa non falaba galego, pero, por exemplo, sí, cando voltei para Galicia para traballar na empresa familiar, seguía falando en castelán, inda que se empezaba a falar en galego polo tema de que sí consideraba que, por exemplo, os viños debían levar un etiquetado en galego e tamén en castelán ou en inglés. Bueno, eso é un pouco tamén depende de cada un. Que estamos nun mundo global? Sí, estamos nun mundo global, pero creo que por imposición nada se debe facer. Porque por imposición as cousas moi pouca xente as acepta. Quería dicir a fío disto que, por exemplo, eu, no momento que entrei na Xunta, en Galicia Calidade, eu agora, por exemplo, levo 4 anos que o 90% eu falo en galego. E iso é
por estar traballando na Xunta, ao final con Galicia Calidade, estar traballando todo, son a primeira que, por exemplo, no Concello tamén, que falo en galego e fago as miñas intervencións en galego, pero porque agora xa me sae natural. Entón, ao final o que tes arredor, estou de acordo contigo que cando arredor se fan as cousas dun xeito natural e dun xeito pausado e tranquilo, creo que entra moitísimo millor. Tamén é certo que cada vez hai xente nese mundo global, cada vez ven xente inmigrantes ou xente da emigración que retorna, e que esa poboación temos que tratar de facerlles ver, ademais, unha lingua, como é a lingua galega, que é unha lingua doada. Dentro do que tal non é o millor como outras linguas, o millor como a lingua do País Vasco ou o catalán, que o millor que son máis difíciles de aprender, non? Entón, pois, bueno, un pouquiño, facendo así un pouquiño resumen de todas as cousas. Ata aquí a primeira parte do programa, facemos un alto no camiño para a publicidade e volvemos a Siña para falar do gran día das nosas letras. Xa estamos na segunda parte do programa e seguimos analizando o Día das Nosas Letras. Afonso, aquí apuntaba Ana un dato que non é menor. Xa o 16% do censo ourensá son inmigrantes. Claro. Xente que non ten o galego como lingua natural. Eso por unha banda. E por outra banda, vou facer dúas preguntas nunha, porque o tempo xa vai rematando. O Concello de Ourense non ten unha programación dedicada ao Día das Letras Galegas. Dúas cuestións que non teñen nada que ver, pero que me gustaría... Eu, co tema do Concello de Ourense, non entro porque non ten unha programación para nada. Que sexamos a única cidade de España que ten un alcalde sin o bachiller e que non haxa unha concellería que se chame Concellería de Cultura, clama ao ceo. Pero, bueno, alá eles e os que os apoian. O tema, cando eu falaba de sacar a lingua do debate político, falo de sacar a lingua do debate político en favor de consensos. O exemplo do que se fixo no Parlamento galego, que se logrou o Panteón de Galegos e Galegas Ilustres e tal, pois me parece que é o camiño único que hai. Por eso que a lingua, obviamente, non é de ningún partido. Pero hai partidos que históricamente traballaron máis. O que pasa é que o mellor as plantas de regala moito ás veces morren. E entonces, se a lingua falamos demasiado dela, o mellor estamos asociando lingua a problema e así. Sobre a imposición, vamos ver. A mí, se non me impoñen o 30 ou o 60, pois o mellor paso a 80. Se non me impoñen, non pago impostos. Entón, a imposición cultural é un tema moi complexo. Eu lembro unha charla con un director xeral de Política Lingüística de Cataluña, dos primeiros, que me decía, cando empezamos co tema do ensino en catalán, únicamente en catalán, tiñamos así certo medo. E entonces a min pasou, me decía un día que fun a un poblado ali de unha zona marginal de Barcelona, de xitanos, e dicían, oiga, moi bien, enséñenle todo en catalán, castellano lo aprenden en casa, y además la lengua de los ricos. E entón, claro, eso faime pensar a min que na línea do que decía Herminio, que o fundamental é a familia, porque a escola, nós temos nos institutos e nas escolas, temos os rapaces 150 días ao ano, 6 horas das 24 que ten o día e dos 365 días que ten o ano, están ali un pouquiño. E a escola non é tan decisiva porque na tradición antes non había escola e a lingua transmitíase con esa cultura de tradición oral, inercialmente, e a escola que había era en latín. Pero a xente nunca lle deu por falar latín, inda que rezase ou fixese os papeles en latín. Entón, a escola é relativa, é toda a familia. Podemos convencer os pais de que é unha sorte de que teñan as clases exclusivamente en galego porque o castelán xo aprenden fora? Bueno, eso sería unha cuestión importante. Eu creo que non habería ningún problema. Pois os rapaces que son esponxas,
Os rapaces, se lle preguntas, a maioría en bacharelato ven as series en inglés, motu propio. E iso que fai que teñan hoxe un dominio e que Galicia sexa un dos puntos onde máis xente estudia segunda lingua estranxeira, miñonte na región, e que haxa mellor dominio do inglés, sorprendentemente, fora do mundo mediterráneo, dos camareiros e todo isto. Porque aquí a xente temos unha predisposición para linguas. Se tú estás afeito a cambiar chips, é máis fácil outras. Entonces, podemos convencer os pais, seducir os pais para que na escola sexa un elemento máis afirmante, sabendo que non é decisivo. Eu coincidín en Irlanda cando levábamos ali os alumnos a estudiar inglés no Brau, que organizábamos desde o Departamento de Galego, en boa medida, e coincidín ali pois, con xente de Icastolas do País Vasco, nas mismas escolas, e entonces, falando con ele, decía, no, o problema é que os nosos alumnos deixan de falar vasco, porque falan vasco ali no colexio, despois salen e están todos coa mesma música do chunda-chunda e destas cousas. E eu dicía, bueno, que o mundo é así. E entón, eles estaban preocupados por iso, non? E nós tamén. Entón, a mensaxe debe de ser positiva, porque eu teño que falar ben do coche de segunda mão, que está ben, para ver a quen yo emparrulo. E despois, creo que hai elementos, o das tanxugueiras, o da reafirmación do folclore, etc. Creo que hai que convencerse de que hai que facer un pacto, non un pacto a baixa, sino un pacto alza, e animar positivamente a sociedade. Aquel esperpento que houbo de Galicia bilingüe, que era ataque sistemático contra os avances do galego, producese unha situación que xa non é a que é. E entón, hoxe é unha situación de certa emerxencia, porque a cousa estáse nos indo. Cada vello que enterramos, vemos as esquelas, podemos estar seguros que o 90% dos que morreron falaban galego porque teñan 90 anos. E dos que nacen fillos de venezolanos encantados de que veñan e dos outros, e hai que animalos a que se integren. Como? Xa digo, da Coca-Cola. Manuel Herminio, agase Nada, é como vexo que o tempo se está agotando. Perdón. Quero deixar un mensaxe moi claro. Hai que convencer a maioría dos galegos, e sobre todo as familias, de que o galego é un plus. Claro. É un plus positivo que nos dá identidade, personalidade, calidade como personas e, ademais, nos pode axudar económicamente. Se non se fai eso, o idioma irá esmorecendo lentamente. Ana, agase e salvo porque eles son así. Porque eles son así. O Concello... Eu, efectivamente, deso quería dar o meu último apunte. O do Concello é algo que é de traca, xa. Eso é unha cousa que non ten xeito por ningún lado. A programación cultural é nula en calquera das festividades que hai da nosa cidade, totalmente anulado, museos pechados, non hai actividades de ningún tipo, non hai eventos nin actuacións de ningún tipo referidos á cultura, non se revaloriza a cultura de ningún xeito, é dicir, eso é algo xa obviando o tema de que xa nin Concellería de Cultura hai, isto sí me gustaría dicirlle a xente que se parase un pouquiño a pensar, porque ao final ese pan e circo pode ser moi complicado, podemos perder a nosa identidade como persoas de cada un se non pelexamos non só pola lingua, sino pola nosa propia cultura. Temos unha cidade que é tremendamente rica en artistas, en arquitectos, en todos os eidos da cultura, e que está esmorecendo por mor de que dende este Concello non se lle dá nin o máis mínimo valor. Eso non o podemos consentir. Atenas de Galicia, Jardín. Atenas de Galicia é unha invención do ano 1956. Hasta ese momento, sempre, Atenas de Galicia foi Santiago de Compostela, que era onde estaba a cidade, a universidade. Entón, despois, ningún dos galeguistas históricos falou nunca de Atenas de Galicia. Tiñano, por exemplo, o Blanco Amor rise do tema de Atenas de Galicia. Isto é un disparate, tal e cual. Atenas de Galicia. Aquí hai máis xuncos culturais
dos que están sendo tecidos. Esta é unha obviedade grandísima, non? Pero si a cultura de pan e circenses, como dicía Ana, pois é moi malo de xestionar e a único é ten que haber un cambio político. Senón, con isto non hai esperanza. Ahora, como hai ese exceso da consideración estadística que é a democracia, pois aí sairá o que saia. Manuel Herminio, para rematar. Unha cosa que se me esqueceu antes, o Concello de Ourense é unha anomalía na súa totalidade. Eu sinto moito dicilo, porque realmente está unha persona que desprecia todo e que actúa unipersonalmente por encima de todos. Eu culpo a todos os grupos que están por manter a ese individuo na alcaldía. En cuanto a cultura, se non ten cultura o alcalde xa, como se pode esperar que teña sensibilidade para que haya cultura? Imposible, nada máis. Unha idea central para rematar, Ana. Que celebremos o Día das Letras Galegas, polo menos que celebremos ese día e que tratemos de levar a nosa cultura e a nosa identidade do xeito máis amable posible a todo o mundo. Afonso. Optimismo e compromiso. Manuel. Nada, eu insisto no tema de que o noso idioma é un plus e que hai que traballar para que se manteña e siga no tempo e que non perde espacio. Pois con esa mensaxe a prol do galego, aite aquí en portada. Volvemos o vindeiro luns ás 11:30 horas co obxectivo de analizar a actualidade ourensá. Lembren que poden seguir minuto a minuto a actualidade da nosa cidade, da nosa provincia, na web da región, laregión.es. Moitas gracias por seguirnos.